ningún músico portugués con unha relación tan forte con Galicia. No ano 1972, o Seca, como xa dixo Moncho, deu a súa primeira xira por Galiza, tocando en Lugo, Ourense e Santiago. O concerto de Lugo foi no día 9 de maio, no día 10 foi o concerto de Santiago de Compostela, onde se cantou por primeira vez o Grándola Vila Morena, que é a música máis representativa da Revolución dos Cravos. Por tanto, é posible que poidamos imaginar o Seca dando unha volta pola muralla e xa tatareando o Grándola antes de o cantar no día seguinte en Compostela. O último concerto de Seca Afonso na Galiza foi en Vigo, no Auditorio de Castrex, foi en Vigo en 1981. Mais adiante, en 1985, no día 31 de agosto,